Este videotutorial trata sobre la integración de actividades de tipo SCORM en Moodle. SCORM é un estándar de empaquetado de material web que se presenta como un ficheiro con extensión zip, que pode ser interpretado polo navegador cando subimos a unha plataforma como Moodle ou a outras plataformas de aprendizaxe. Hai moitos programas de elaboración de recursos e actividades que permiten o empaquetado en SCORM. Slearning, Hotpotatos, Ardora, Edelim. Tamén hai programas específicos para xerar paquetes SCORM como Reload. Un dos problemas dos SCORM en Moodle será controlar a puntuación. Algúns dos programas nomeados, como Edelim ou Ardora, non o permiten. Unha vez que temos un paquete SCORM, resulta sinxelo integralo nunha actividade de Moodle, xa que hai un módulo específico de actividades de Moodle para incluir paquetes SCORM. Para configurar unha actividade SCORM, seguimos o seguinte proceso. En primeiro lugar, activamos edición. No bloque correspondente onde queiramos engadir a actividade, no menú desplegable Engadir unha actividade, seleccionamos SCORM. No formulario de configuración, damos, en primeiro lugar, o nome da actividade. Incluímos un pequeno resumo da actividade. O nome que lle damos ao cuestionario é Exemplo de actividade SCORM con Ardora. En resumo, dicimos, esta actividade está elaborada e empaquetada co programa de elaboración de contidos educativos Ardora. Agora, temos que incluir neste cadro a dirección do paquete SCORM que vai a conter o cuestionario. Para elo, pulsamos no botón Escoller ou cargar un ficheiro. Temos que ter na nosa lista de arquivos un cartafol que conteña as actividades SCORM. Se non temos ese cartafol, temos que crealo e subir as actividades SCORM a ese cartafol. Neste caso xa temos ese cartafol, actividades SCORM, accedemos a él e vemos que hai dúas actividades, completa neumática e la madera. Seleccionamos a actividade completa neumática, vemos que xa nos aparece o enlace ao arquivo que contén o SCORM no cadro correspondente, seleccionamos un método de cualificación media, seleccionamos unha cualificación máxima, 10, un número de tentativas, poñemos ilimitadas, un tamaño de etapa, isto é, tamaño da ventá no que se vai abrir o SCORM, neste caso 800 por 600 está ben, se nos parecera moi pequeno modificaríamoslo con posterioridade, configuramos a actividade para realizarse en grupos e xa podemos agardar e volver ao curso. Pero antes facer un comentario sobre as cualificacións. Xa dixemos que, aínda que configuremos estas cualificacións aquí, tanto en Ardora como en LIM, como noutros programas, non nos permiten configurar dende aquí as cualificacións, nin nos permiten facelo nos programas correspondentes. Por iso, a maioría das actividades SCORM feitas nestes programas van a ter o formato de obxectos de aprendizaxe, isto é, só van a recibir unha cualificación de 1 cando o alumno as realiza e unha cualificación de 0 cando o alumno non as realiza. Feita esta aclaración, guardamos e volvemos ao curso e xa temos no bloque correspondente a noso exemplo de SCORM que acabamos de configurar. Accedemos a él,
podemos facer, ábrese unha ventana na que podemos facer unha previsualización ou unha visualización normal. Facemos unha previsualización, seleccionamos previsualización, entrar no curso e vemos que aquí aparece a nosa actividade SCORM e aquí na esquerda o menú de navegación por esta actividade.